toda a realidade que podemos decir como un eu son o que fixo isto, ti és o que fixo aquilo, realmente cando se perpetúa, tal e como se está perpetuando dun modo tan terrible na contemporaneidade, convírtese nunha lacra que eu chamo egoísmo, individualismo, e que impide un factor que é fundamental, que é o humanismo, a comunalidade, a comunidade e a convivencia, non? A Sousere nace no ano 2006, se non recordo mal. Entonces empezamos a traballar un pouco desde internet de, bueno, isto hai que aquí darlle xeito a algo que teña que ver co pensar, o ensaio, o discurso, o diálogo, tecer redes colectivas, un pouco mesturármonos en todas esas cousas que están pasando socialmente e dar a coñecer autores incluso non publicados en galego nin en español, nin en portugués. Un coñecemento que non produce vida non sirve para nada, non? E unha vida, eu creo que sin coñecemento non creo tamén que sexa digna de ser vivida, non? De feito, un vive, camiña para coñecerse así, coñecer o mundo, e un coñece para vivir, non? Vivirse así, vivir o mundo. Entonces, ese é un pouco o punto polo que, como nós estábamos en esa teima desde a UNIAT, desde a Sousere, aí nos enfocamos cara este tipo de textos, en principio, que pode haber despois outras cousiñas. Ele está falando de asentar ese proxecto en Galiza, non? Fala de vida comunitaria, non? Entón, a mí o que me ven é que aquí en Galiza, por moito que se diga ás veces, temos unha forte tradición comunitaria. Non é un problema o introducir modos alleos nun sistema cultural, sempre canto se poda integrar, de maneira que ese sistema cultural aproveite ese elemento alleo para rexeralo, reconfiguralo en base ao seu propio sistema, non? Pero non é o que pasa, desgraciadamente, hoxe en día con todo o sistema capitalista no que estamos vivindo, que un capitalismo que moito máis al lado do puramente económico establece criterios xerárquicos que decías ti antes, ¿no? de relacións entre as persoas en todos os niveis, ¿no? En todos os niveis da vida. Estamos vivindo hoxe en día, ademais, dunha maneira moi exagerada todo este proceso, ¿no? Creo que se entrades na páxina e ides captar parte do relato que hai en a Sousere, ¿no? Porque esa páxina web está construído en certo modo con certa narrativa e certa poética, ¿no? Que conforman parte de ese relato, ¿no? Creo que vos pode axudar a comprender un pouco o que é a Sousere, non só polos textos en sí que podedes encontrar ali, sino pola propia poética que ten, non? Nos fixemos con moito cariño todos nós este traballo, e entonces para nós hoxe é unha alegría poder presentalo aquí, non? Estes dous libros que temos, dos que non vou falar porque xa os compañeiros van a encargarse disso, non? Forman parte da primeira colección coa que abrimos a editorial, non? Que é Clio, non? Clio, por qué? Pois porque nós navegamos un pouco no mar das musas que tomamos un pouco como elementos, máis que como elementos, como ideas ou referentes que nos encamiñan cara a un destino, ¿no? Dentro do noso relato. Entonces Clio é a musa do pensamento, do recordo, a veces asocia hacia a historia, ¿no? Nos o asociamos cara a esa reflexión que plantexa o pasado no propio presente, ¿no? Contextos que van desde o máis político e social, como poden ser estes que teño na man, hasta textos que se achegan máis ao espiritual, como poden ser o cerne do conflicto de Jiddu Krishnamurti. A outra colección sería Calíope, que é unha colección de un cariz bastante diferente, porque a perspectiva máis a do relato vital, experiencial, individual, ¿no? Son historias narrativas, ensayísticas, narrativas experimentais. O texto de Joaquín Bey é un texto difícil de conquistar, un texto fascinante, pero un texto labiríntico, hermético. Exploralo, traducilo é mesmamente facer un percorrido por unha zona temporalmente autónoma, non? Contén moitas referencias a feitos moi concretos dos anos 60, dos anos 70, da América, da costa oeste de América, do movimento contracultural dos 60, e tamén contén moitas referencias internacionais ou de outras culturas. Fala dos piratas, pero tamén fala, por exemplo, hai elementos de mística sufí, falase dos Hashashim, a famosa secta de ismaelís que vivían en Oriente Medio a comezos sobre o ano 1000, 1100, 1200, que eran un foco tamén de
resistencia e unha heterotopía, un outro lugar, cando fas a lectura global e o conectas coa túa propia constelación de sucesos actuais e de textos actuais, como dicíamos con Benjamin, crear unha nova constelación de resistencia con textos do pasado para reformar ou transformar o presente, pois crea unha constelación da que se convierte este texto, ao meu ver, nun eixo fundamental. Un texto anónimo é difícil de encarnar, o sea, é difícil de presentar. Esa relación que hai entre o que fala e aquelo do que fala, non? É dicir, o que nos condena un pouco a política clásica é o feito de entrar na asamblea, entrar no espazo político e deixar ao marxe, relativamente ao marxe, en que medida ao marxe tamén é o debate, a nosa vida persoal, digamos, non? É dicir, a nosa forma de vida ata que punto acontece no espazo público, no espazo político, e ata que vida non, ata que punto non. Ata que punto hai unha esfera privada e unha esfera interior que se reserva e que non pode acontecer como tal no espacio público, non? É unha cuestión de onde está o criterio, onde está o centro, onde está o baremo, onde está a posición que xuzga ou que sabe onde está acontecendo o verdadeiro movimento, se queres, non? Se, por exemplo, retrotraemos o debate ao punto en que para min tamén é bastante clave, ou para min foi significativo, e me deu tamén que pensar e que ver, por exemplo, o momento en que Deleuze facendo un estudo de Platón, da dialéctica e tamén de Hegel, non? Sabes que Hegel é un pouco filósofo do movimento, que logo tamén recolle Marx de alguna forma, non? Co todo o tema do progreso e da evolución das sociedades. Dice, non, pero o movimento que describe Hegel é un falso movimento, o sea, en movimento aparentemente, pois a razón, etc, o espírito, pois continuamente se conquista e supera novas etapas a través da oposición, etc, etc, pero dice, eso non é un verdadeiro movimento. O verdadeiro movimento, hai un movimento máis radical, hai un movimento máis xenuíno que non pasa pola xeralidade, digamos, do concepto, que non pasa pola xeralidade da razón, que non quere decir que sexa absolutamente irracional, ese é outro debate, non? Pero que ven dado, por exemplo, pola repetición, e que é un movimento pois, que está en Nietzsche coa proposta do eterno retorno, que está en Kierkegaard de outra forma, non? E é, pois, bueno, isto, outra maneira de entender o movimento e de entender a diferencia, como se xera a diferencia, non? Cando foi a institución a que nos cercenou, porque nos chamaron e nos dixeron que xa debería de falalo, que, mira, vamos a pechar, aínda que teñamos que buscar cucarachas debaixo das tuberías. Así nos dixeron.